O executivo sonés se leva tempo traballando na posibilidade de trasladar o colexio de Portosín a outra zona fora do dominio público. Posibilitaríase así a recuperación desta zona de gran riqueza medioambiental e, por outra banda, dar solución ás propias deficiencias estruturais que presenta actualmente este colexio. Porque é unha necesidade. A verdade é que o colexio de Portosín está situado nunha zona que as propias dunas están intentando recuperar o seu espacio. Non? Entón, xa isto é unha reunión a tres bandas, que é a costas do Estado, que está pola labor tamén de axudarnos a sacar o colexio de Portosín, eles colaborarían con tirar o colexio todo, e todo que son os materiales, pois reciclalos. Non? É máis recuperada contorna. E despois a Consellería de Educación, pois a inversión do colexio. E o Concello de Portosón ten pollería e os terrenos a disposición da Consellería. Na actualidade hai dúas propostas que xa lle foron trasladadas á propia AMPA do colexio. A que máis convence o Concello é o traslado da súa actual ubicación a Carón da Praia a unha parcela de titularidade municipal existente xunto ao pabillón de Trapa. Ora nós estamos, que xa tivemos unha reunión tamén ca AMPA, temos dous sitios para ubicar o colexio de Portosín. Un é onde está na zona de Trapa, onde está xa o polideportivo, que aí tamén xa falamos tamén ca Comunidade de Montes, non habería ningún problema. E despois o outro, se o queremos deixar máis no casco urbano, pois estamos tamén cos terrenos. Isto, bueno, en principio, por parte dos pais non houve ningún rechazo a ningún sitio, porque, bueno, aunque no casco urbano de Portosín, algúns pais dirían que eu así podía levar o neno andando, pero, bueno, tamén está nas zonas do rural, da zona da Silva, que, bueno, teñen que ir ao autobús. Se tens que ir ao autobús, dache igual que leválos a coira e tal. O rexedor sonense confía en que o futuro goberno da Xunta, que saia das eleccións do próximo 5 de abril, se comprometa de xeito firme a levar a cabo esta actuación.